quinta edición da subida a Taboadela. Un puntuable para o campeonato jalejo de montaña organizada por escudería Taboadela. <coughs> Celebarse os días viernes 16, sábado 17 e domingo 18 de agosto, de 2024. E en memoria a Antonio Arau, membro da escudería que finou días antes da pasada edición e recordamos con cariño. Viernes 16 haverá verificacións Ota tibas, de 18 a 21 horas. E tamén festa do motor, a partir das 20 horas. No bar, casa, quinta de taboadela. No que estarán algúns coches, expostos. O sábado 17, verificacións de 8 a 12 da mañá. E pola tarde, a partir das 15 horas, empezará a acción con tres manjas a disputar. O domingo das oito ás nove da maia comenzarán outras tres manjas e o rematar entrejaránxe os premios na plaza do Conselho de Taboadela. Convidar a todos pasar un bo fin de semana de carreras e agradecer a todas as administracións vestiños e colaboradores por facer posible esta quinta edición da subida a Tabadela. Memorial Antonio Adao Toda Toda información no facebo na escudería de Taboadela. Pois xa sabedes, para o viernes 16, sábado 17 e domingo 18 de agosto de 2024, subirá a Taboadela. Non faltedes.